A Rede Educativa de Apoio LGBTIQ+ de Galicia é unha asociación constituída por profesorado que nos mobilizamos porque consideramos que na educación está a base dunha transformación social. Queremos crear dende dentro un sistema educativo que permita a existencia digna e o empoderamento das disidencias sexuais e de xénero e construir así unha sociedade democrática, aberta, contemporánea e libre, na que non teñan cabida nen as discriminacións nen o acoso escolar LGTBI-fóbico. Polo tanto, os nosos obxectivos son traballar por un sistema educativo público, plural e diverso, promovendo as condicións coeducativas, fomentar a visibilidade e defender os dereitos das persoas LGBTIQ+, promover a eliminación de calquera tipo de comportamento LGTBI-fóbico nos centros educativos e apoiar as persoas LGBTIQ+, que forman parte do sistema educativo. Por iso, as actividades que levamos a cabo son a interlocución coa Administración Educativa para que se cumpra a lexislación europea, estatal e autonómica en materia de diversidade afectivo-sexual, de xénero e familiar, tamén crear espazos seguros para o alumnado e o profesorado LGBTIQ+, tecer redes de apoio mutuo e para compartir experiencias e asesoramento, así como actividades nos centros educativos para favorecer a visibilidade do colectivo LGBTIQ+, tales como asembleas de alumnado, celebración de datas conmemorativas do colectivo LGBTIQ+, campañas de visibilidade de profesorado LGBTI e promoción de libros e visionado de películas de temática LGBT, entre outras tantas. Desde a Rede Educativa queremos enviar unha mensaxe a todo o profesorado de Galicia para que traballe a diversidade afectivo-sexual de xénero e familiar nos seus centros educativos, nas súas aulas, e tamén unha mensaxe para animar ao profesorado LGBT a que se visibilice nas súas aulas para servir así de referente ao noso alumnado.